Feliz Día da Patria Galega a todos os namorados da música e da nosa terra. Hoxe imos viaxar no tempo para descubrir un segredo que cambiou por completo a historia da nosa música tradicional. E se che digo que a muñeira máis antiga da historia non se escribiu para gaita senón para guitarra? Así é, unha recente investigación musicolóxica descubriu que no século XVIII, moito antes de que existise o termo muiñeira, os grandes guitarristas barrocos xa tocaban este ritmo. Pero nas súas partituras e tablaturas chamábanos simplemente gaitas. Como escoitas, os guitarristas imitaban o son do instrumento de fol coas cordas graves da guitarra, creando unha fusión incrible entre a música da rúa e a música da corte. Queres ver as probas históricas de como soa unha muiñeira barroca? Quédate comigo os próximos minutos, suscríbete ao canle se és un amante da guitarra e imos descubrir xuntos este tesouro musical. Comezamos. Para entender como se descubriu todo isto, temos que viaxar ao ano 1799. O mestre de capela da Catedral de Santiago de Compostela, Melchor López, compuxo unha obra de teatro musical titulada Los gustos estragados. Curiosamente, no manuscrito non aparece a palabra muiñeira, pero si aparece a palabra gaita. Mira e escoita con atención o que pasa neste fragmento interpretado con instrumentos da época. Fíxate ben no ritmo do piano. Este pedimento non sabe ni bailar la muiñeira. Las niñas alegres, graciosas y francas son las que divierten y llegan al alma. Las niñas alegres, graciosas y francas son las que divierten y llegan al alma. Son las que divierten y llegan al alma. Increíble, verdade? Ese ritmo saltarín que acabas de escoitar no fortepiano é, sen dúbida ningunha, unha muiñeira perfecta. O que fixo este descubrimento musicolóxico foi demostrar que na Galicia da Ilustración a música culta e a música popular da rúa estaban moito máis conectadas do que pensábamos. Pero claro, se isto pasaba en 1799 con un piano, que pasaba anos antes coa guitarra?